Bueno, normalmente a escena dun crime adoita ser bastante clínica ou ata caótica en algunhas ocasións. Claro, con fita policial e movemento constante. Exacto. Recóllense probas en bolsas de plástico, búscase un móvil banal, xa sabes, cartos ou vinganza. Sí, o típico que vemos sempre. Pero hoxe imos meternos de cheo na nosa inmersión profunda analizando uns fragmentos fascinantes do capítulo 2, El eco de las piedras. Buf, un texto incrible, a verdad. Totalmente. E o obxectivo desta exploración detallada é desentrañar algo moito máis complexo. É dicir, a simboloxía histórica e a guerra psicolóxica que vemos expostas neste relato policial. Un relato onde un asasino converte a arquitectura e historia de España pois no seu propio taboleiro de xogo. Iso é. Vale, imos desgranar isto, porque a acción non comeza na escena do crime como tal, sino na estrada. Un detalle superimportante para entender a dinámica. Sí, temos o inspector Javier Falcó e a doutora Elena Castro. Viallan dende a Ribeira Sacra ata Castela nun bello pexo. E o ambiente nese coche é, moi denso. Xa o creo. Cheira a café de gasolineira, a tabaco rancio e o frío cólase polos ocos do coche. Establece rapidamente que non estamos ante dos investigadores cortados polo mesmo patrón. Pois a ver, a atmosfera dese traxecto é vital precisamente porque funciona como un espello dese choque metodolóxico entre os dous. É dicir, a forma na que traballan e procesan a realidade. Exacto. Para Falcó, el percibe un cadáver como unha ausencia. Para el a morte é un buraco na realidade. Como un gran crevacabezas. Xusto. Unha ecuación matemática con unha incógnita que lle xera unha ansiedade devoradora. Necesita encher ese baleiro para que o mundo volva a ter sentido, sabes? Mentres que Elena, bueno, ela está noutro universo analítico completamente distinto. Totalmente. Para ela non hai ningunha ausencia. O cadáver é unha linguaxe. Unha mensaxe cifrada, non si? Velaí a clave. Elena non busca restablecer a orden policial. Ela busca descifrar a gramática da violencia. Escoito que o corpo, ou sexa, a través de súa destrucción, ten que decir. Wow. Esa diferencia resulta imprescindible cando se enfrontan a alguén que non mata por prazer físico, senón por unha necesidade comunicativa. O antagonista desta historia está a articular un discurso a través dos cadáveres. E a primeira mostra desa gramática tan macabra discútena xustamente nese coche. Falan do crime anterior o da víctima chamada Valdez. Un caso arrepiante. Buf, xa o creo. A Valdez non as o mataron. O asasino coseulle un pergamiño a súa propia carne. Cando lín isto, a imaxe resultoume absolutamente perturbadora. É normal, é brutal. E Elena dá un contexto histórico que o volve aínda peor. Sí. Lembra que na Edade Media os libros eran obxetos sagrados. Facíanse a partir da pel dos animais curtida. Claro, o pergamiño non era só un simple papel. Era carne transformada en soporte para a palabra divina. Madre mía. Entón o asasino actúa un pouco como un encadernador macabro. Pois sí, porque ese proceso medieval de crear pergamiño era brutal e moi meticuloso. Implicaba esfolar, somerxer en cal, raspar. Tensar a pel ata convertela nun lenzo. Exacto. Entón, o que fai o asasino non é unha simple mutilación estética, é unha inversión total desa sagrada artesanía medieval. Ao coser o pergamiño a carne da víctima, está transformando o ser humano nun libro. É fortísimo. Está reificando a Valdés, converténdono nun obxeto portador de coñecemento, nunha encadernación viva ou, bueno, morta, mellor dito. A miña analoxía visual, ao imaginar todo isto, é pensar no asasino como unha especie de hacker informático que decide reescribir o código fonte. É unha boa forma de velo. Só que o sistema aquí é o corpo humano e a historia da arquitectura, como un taxidermista perverso que non quere disecar para conservar, senón para publicar o seu manifesto. Totalmente. Ademais, Valdez estaba obsesionado coa famosa Hermandad del Calcio. Sí, cría que os grandes monumentos non se sostiñan pola cal e a pedra, senón polos segredos enterrados nos seus cimentos. Unha crenza moi particular. E logo asasino vaíselo o corpo de Valdés con este pergamiño ao que chaman unha lauda real. Aí quería eu chegar, sabendo que unha lauda é unha lousa sepulcral masiva e pesada. Que implica usar ese vocabulario para describir un anaco de pel cosida? Pois mira, implica unha erudición que transcende o puramente académico para rozar o fanatismo místico. Un coñecemento casi obsesivo. Se conectamos isto co panorama xeral, unha lauda sela un sepulcro,
Protexe e ao mesmo tempo anuncia quen xace de Barexo, as súas fazañas, os seus títulos. Wow. Ao chamarlle lauda a ese pergamiño carnoso, o asasino decreta que o corpo de Valdés é o verdadeiro monumento e os segredos da Hermandad del Calcio están inscritos nel. Entón non hai improvisación ninguña. Que va, é alguén que entende o peso etimolóxico e histórico de cada termo, manipulando a carne como si fose granito para cimentar a súa propia narrativa sobre a historia de España. Buf, e toda esa bagaxe teórica, todo ese debate asfixiante dentro do Peugeot, colisiona coa realidade cando chegan ao seu destino, o San Lorenzo del Escorial. Unha chegada espectacular e moi escura. Chegan cun solpor que o texto describe como unha ferida sangrante no horizonte. E aquí é onde se pon realmente interesante a cousa. Por que o dis? Porque o Escorial deixa de ser un simple escenario de fondo, convértese en un protagonista colosal e opresivo, unha caixa forte xigante de pedra baixo un ceo que ameaza neve. Totalmente. Pensa que Filipe II concibiu este mosteiro para ser o centro do mundo coñecido, un pazo divino e, sobre todo, a tumba definitiva para os reis. Todo xira alrededor da morte e o poder imperial ali. O Escorial é a apoteose da arquitectura herreriana, austera, simétrica, sen ornamentación superflua. Foi diseñado case como unha máquina xeométrica para conectar o poder terreal dos Habsburgo coa autoridade divina. A súa propia planta imita a grella na que foi martirizado San Lorenzo. Iso é. Entón, cando tes un espazo que xa naceu da obsesión pola morte, as reliquias e o control absoluto, cualquera profanación no seu interior resoa cunha forza herética incalculable. É que o contraste é brutal, sabes? A intención orixinal era reflectir a grandeza de Deus, pero a impresión que levan Falcó e Helena ao chegar é a de atoparse ante unha fortaleza inexpugnable. Deseñada para ocultar pecados masivos. Exacto. Atopan o patio de los Reyes acordonado. Imagina a escena, as estatuas gigantes dos reis do Antigo Testamento vixiando desde o alto, e abaixo as luces azules e estroboscópicas da Guardia Civil. Un ambiente moi tenso. O frío seco da serra cortando a pel, e ali está o capitán Herranz co rostro completamente desencaixado, incapaz de articular o que atoparon dentro. Pois mira, o estado de Herranz é o limiar psicolóxico da escena. Prepara o terreo para a ruptura dese paradigma forense do que falábamos antes. E o impacto amplíase moitísimo cos detalles sonoros. Sí. Mentres camiñan cara á basílica, a inmensidade do patio de los Reyes distorsiona a súa percepción. Os pasos de Falcó con solas de goma e o repenique dos tacóns de Helena xeran unha polifonía disonante. Rebotando contra o granito milenario, séntanse minúsculos. Esa acústica subliña a absoluta insignificancia e vulnerabilidade do ser humano fronte á enormidade dunha historia que parece estar a pique de esmagalos. E esa sensación de ser engulidos polo edificio transfórmase en algo moito máis sinistro ao entrar na basílica. Porque, claro, destruíse calquer esquema de investigación policial. É que non hai cadáver no chan. Exacto. Non hai unha víctima que poidan identificar nin unha ausencia que poida calcular Falcó. O que atopan é un círculo perfectamente trazado con 6 cráneos humanos. Unha imaxe dantesca sobre esa pedra gastada polos séculos. E no centro exacto dese anel óseo, un antigo incensario de prata que aínda desprende fume. Ese fume é quizáis o detalle máis agresivo dese bodegón macabro. Sí, porque o dis, polo olor a incenso. Non, pola temporalidade. O fume testemuña que o asasino acaba de estar ali mesmo, fai escasos minutos. Buf, claro, o perigo está latexando no mesmo aire que respiran. É unha demostración de presenza invisible. O asasino respira no mesmo espacio. E iso multiplica a tensión 1000 veces. Pero o que de verdade fai que Falcó sinta que o granito cede baixo as súas botas está nunha das forneliñas laterais. A famosa mensaxe. Sí, ali o asasino deixou unha declaración explícita. Debuxou un mapa detallado das galerías do Escorial con unha sustancia feita de sangre e cinza mesturados. Uf. E no epicentro desa cartografía grotesca, cravado na parede, hai un antigo clavo de ferro que atravesa o nome Falcó en letras góticas. Un ataque directísimo e persoal. Exacto. Está a dicirlle na cara que sabía que él cruzaría esa porta hoxe. Pero, a ver, detéñome aquí un segundo porque teño que expor unha dúbida lóxica. Adiante, cal é o problema? Non che parece un risco absolutamente desproporcionado? O sea, case ridículo para cualquera criminal. Pararse no medio dunha basílica vixiada, medir a disposición de 6 cráneos, debuxar con sangue e cinza, prender o incensario. Leva moito tempo.
Moito tempo, ruído e unha precisión absurda. Amosar tanta teatralidade non o fai super vulnerable a ser descuberto. Pois isto formula unha cuestión esencial. Desde a óptica dun criminal común, sí, sería un movimento suicida. Claro, poderían pillalo en calquera segundo. Pero o noso antagonista non actúa impulsado polo pánico a ser descuberto, actúa desde un complexo de superioridade e divindade casi absolutas. Sente que o peso histórico do Escorial o protexe. Que está en comunión coa pedra. Exacto. E logo a simboloxía de mesturar sangue, que representa a vida palpitante, con cinza que é o residuo da morte. É alquimia pura. Wow. E o uso do clavo de ferro antigo, que evoca a crucifixión e a tortura, suxeitando un nome en carácteres góticos, destrue calquera dúbida sobre as súas intencións. Entón, a falta de cadáver significa... Significa que o obxectivo desta posta en escena non é anunciar un asasinato pasado. O obxectivo da mensaxe é a futura morte do propio Falcó. Un duelo persoal e frontal. Así é, o asasino apropouse do mosteiro para escenificar unha obra onde ele é o director. Basicamente. E mentras asimilan este impacto tremendo, a dinámica entre Falcó e Elena volve ser os salvavidas. Mentras o inspector está paralizado, sentindo que o converten nunha presa. Elena volve á súa perspectiva clínica inicial. O terror do resalta a frialdade dela. Ponse de acotillas ante o círculo de osos e comeza a ler esa linguaxe. Observa os osos frontais dos cráneos e descobre gravados. As coordenadas. Sí, como as que apareceran na pel de Valdés, pero os números non cadran con localizacións xeográficas. Descifra, no medio da penumbra, que as cifras representan datas concretas. A xeografía transfórmase en cronoloxía. O asasino non só controla o espazo físico de España, tamén está a manipular o tecido do tempo. Exactamente. E logo ven o momento no que a escala deste xogo do rato e o gato rompe cualquiera teito preconcebido. A orixe dos cráneos. Sí, Elena, analizando a textura deses cráneos, chega a unha conclusión demoledora. Non foron robados de fosas comuns de aldea. O asasino profanou o panteón de infantes. Madre mía. Iso é... incrible. A área do propio mosteiro onde repousan os restos da realeza histórica española. Osos con séculos de antigüedade. Falcó, abraillado, bautiza a escena como o mapa dos osos. Sente os ollos invisibles dos monarcas axexando. Profanar as tumbas reais para usar os cráneos como un reloxo de área cara ao seguinte crime é un nivel de soberbia que custa dixerir, que supoñe enfrontarse a alguén que fai iso. Supone enfrontarse a unha entidade que rexeita calquera límite humano, civil ou relixioso. O Panteón de Infantes cos seus pudrideiros é un dos lugares de maior protocolo sobre a morte en toda Europa. É historia pura. Extraer de ali eses restos para tallalos como coordenadas é moito máis que un asasinato. É un acto de terrorismo conceptual. O asasino subyuga a identidade de toda unha nación ao seu xogo sádico. Nada está por riba da súa mensaxe. Nin sequera os monarcas do imperio. É unha afirmación de omnipotencia. E observar como interactúan Falcó e Elena nese vórtice é un estudio de personaxes magistral, a verdade. Falcó representa a nosa resposta natural, non si. A man trémelle, a vertixe domínalo. En cambio, Elena é o ordenador cuántico necesario para sobrevivir alí. Procesa información sen inmutarse. Mentres o aire cheira a medo, ela traduce as coordenadas temporais á seguinte localización. E fainos sen dubidar nin consultar nada. Dá a resposta ali mesmo. A cita será en Toledo, na Catedral Primada, mañá a medianoite. O temporizador acaba de poñerse en marcha. O contraste é cegador, un policía tremendo e unha científica decodificando a xeometría do horror con absoluta tranquilidade. E esa imaxe que pesa o escenario. É moi poderosa. O vento helado da serra colándose finalmente polo interior do mosteiro e apagando a última brasa do incenso, deixándolos sumidos na oscuridade dunha nave de pedra. Rodeados por fantasmas reais e dirixidos por un monstro. Así é, sen a empatía táctica de Falcó para percibir a intención e a capacidade analítica de Elena, o desafío sería insuperable. Esa simbiose imperfecta é o único que se interpone entre a investigación e a tolemia de deixar que o asasino siga redeseñando as rutas do país. E a carreira cara a Toledo non vai ser sociográfica. Sino unha sprint contra o abismo do tempo. Foi unha travesía superintensa hoxe. Xa o creo. Se repasamos o camiño, pasamos de estar encerrados nese bello coche cheirando a tabaco,
teorizando sobre homes convertidos en libros, Ata chocar frontalmente contra a fría gravidade do Escorial. onde unha construcción pensada para honrar a Deus remata usurpada para acoller un altar profano de cráneos reais. Un convite persoal e contrarreloxo para o inspector. Todo isto denostra o poder dunha narrativa para entrelazar o persoal co monumental. E o máis inquietante é como revitaliza lugares que adoitamos dar por sentados. Os grandes monumentos redúcense de cotío a simples paradas turísticas, non? Claro, para sacar a foto e marchar. Pero expor a posibilidade de que un coñecemento profundo deses espacios poida convertirse nunha arma letal obríganos a repensar a forza da nosa propia contorna. A historia non descansa nos museos Está latente nos muros. e agarda por quen saiba pronunciar o seu idioma. Totalmente. Nun mundo saturado de información rápida, un tuit efímero ou un titular que esquecemos aos 10 segundos, fixar a atención na historia profunda revela patróns e conexións sorprendentes. É moi certo. Xustamente por iso, baseándonos nesa teoría da primeira víctima, nese concepto de Valdés sobre a hermandad del calcho, de que os monumentos se manteñen firmes grazas aos segredos enterrados na súa cimentación, Hai algo que invita a pensar moito máis alá. Unha premisa que se pode extrapolar facilmente á nosa realidade contemporánea. esa é a cuestión. Se aceptamos esa metáfora macabra para os edificios antigos, é inevitable preguntarse que verdades invisibles, que abusos e historias silenciadas poderían estar sostendo os cimentos da nosa propia sociedade actual? É unha boa reflexión. Que compón realmente o morteiro invisible das nosas institucións máis sólidas que respetamos cada día sin mirar cara abaixo? É posible que os cimentos nos que confiamos o noso presente tamén sexan, no fondo, o noso propio mapa dos osos colectivo, agochado a simple vista? Unha sombra moi inquietante para rematar. Pois con esa pequena sombra para reflexionar pechamos a inmersión profunda de hoxe. Moitísimas grazas a quen nos escoita por acompañarnos de novo para desenterrar estes segredos. Deica a próxima cita na escuridade. Vémonos na seguinte.